Antes temos que dar aquí, sí, temos que dar unha pequena mención especial a uns alumnos e a uns profes do IES Massimino Romero de Lema de Baio, Concello de Zas, fora do Barbanza. Pero entregaron tantas curtas, tan boas, de temáticas tan variadas, e que o nivel educativo aí Para que vexades que sobre todo é divertido. virtual. Para educar Correcto. é moi importante o audiovisual. Aparte abordaron a Rosalía, a Manuel María, violencia de xénero, formación sobre a lingua, educación na diversidade, doación de e que isto é infinito, o sea, de todo. Tina Paulos e Óscar Rey, que son os profes, mil gracias por dedicar o vosso tempo aos nenos e a esto. Por favor. O merecedes. Moitas gracias.